A ESAD non conta con espazos suficientes. Non ten unha sala polivalente que permita practicar e albergar espectáculos de formatos diversos, carece dun taller de construción no que traballar con suficiente espazo e, sobre todo, con seguridade para a construción das escenografías, e, aínda que lle pareza mentira a conselleiro, non ten un teatro. Non sei qual é a súa opinión, conselleiro, sobre que unha escola de teatro non teña un teatro no que ensaiar e representar as obras que se producen nas súas clases. Imaxina vostede unha facultade de bioloxía sin laboratorios? Difícil. Non contar con espazos suficientes e adecuados para a docencia sería xustificación máis que suficiente para a construción inmediata das fases 2 e 3 do proxecto. Pero se a vostede non lle parece suficiente motivo, igual o convence saber que a docencia de algunhas materias están a poñer en risco de sufrir un accidente grave ao profesorado e ao alumnado. O centro leva anos demandando que a Consellería solucione todas as deficiencias da escola. A propia escola solicitou unha auditoría externa na que se recollen as deficiencias detectadas nas instalacións e que conclúe que os 4 espazos de exhibición que se utilizan na actualidade non cumpren coas necesidades técnicas que precisa a formación en artes escénicas, nin tampouco cos requisitos legais precisos que impedirían que cualquier outro espazo de exhibición escénica albergar espectáculos. E aínda con todas estas deficiencias na ESAD, prodúcense máis de 90 espectáculos ao longo do curso, grazas á vontade e ao enorme traballo do profesorado e do alumnado. O orzamento para realizar as actuacións urxentes de mellora e modernización das infraestruturas e para as dotacións escénicas non chega a 200.000 euros. Acaban de agasallar vostedes con 9,3 millóns de euros a banca para repagar. Gracias, señora Iglesias.